Boas tardes, vou intentar ser máis breve, non sei se conseguirei. Vou falar da danza de espadas de Redondela. É unha danza tamén de orixen religiosa, e a diferencia das que vimos da zona do Io, bueno, de Cangas, perdón, non quero que haya líos entre parroquias. É unha festa que non ten unha data fixa no ano. A de San Roque fastíase o día de San Roque, a de San Sebastián o día de San Sebastián. En cambio, a de Redondela, como é unha danza que se baila na festividade do Corpus, pois cambia, como todos os anos cambia o Corpus, pois cambia a data de celebración. Este ano estades invitados todos a vela o xoves, é un xoves, un día de semana, o xoves 19 de xuño do mes que ven. E os que non podan ir porque é día de semana, pois o domingo se fai na Vila Bella sempre, por eso non se cambiou a data do xoves, porque hai dúas danzas e faise na Vila Bella pois o domingo seguinte. Ben, bailas os 2 días, e hai documentos que falan da existencia desta danza xa no século XVI, tamén como falabas da Valdán. No 17 hai un documento que di que os danzantes cobraban 3 reais por bailar, e os que non se presentaran a bailar pois tiñan que pagar unha multa dun ducado, así que era obligatorio facelo. E tamén a diferencia das danzas que vimos do Morrazo, é unha danza gremial, financiaba un gremio, que era o gremio dos mareantes, os mariñeiros, quizás sería un dos gremios o gremio máis forte en Redondela. Pero cando falamos de danza de espadas, en realidad falamos de dúas danzas. A danza, bueno, aquí tiña unha foto do ano 24 con dos danzantes coa coca, que, bueno, un símbolo do Corpus, unha foto dos anos 40 da danza, estas tiña así para empezar, e ela falaba que salía na procesión do Corpus, esta antigua procesión do Corpus, na que saían todas as imaxes da igrexa e todas as cruces parroquiais de Redondela e máis das parroquias de outros concellos que non sei se pertenecían á mesma, non sei como se chama, a jurisprudencia da parroquia de Redondela ou do concello de Redondela. Aquí hai outro do mismo, está un pouco máis escura, é o mismo día, é no mesmo sitio, a foto da continuación da procesión, e vedes que despois da procesión vai o demo, que é a coca, van os xigantes, nos chamamos os baboiños, van os cabezudos diante dos xigantes, e detrás vai outro xigante, un terceiro xigante, vai unha parella de xigantes e un terceiro xigante. Ese terceiro xigante é un santo da procesión, é o San Cristóbal, leva un neno pequeno arriba. Pasa que ten unha parte moi pagana, porque, bueno, pagana entre comillas, pasaban os nenos pequenos por baixo del, por iso tan grande, para curarlle de males e para quitarlle cando eran raquíticos, para que creceran ben, ou para protexelos. Bueno, e esta, sí que é o día do Corpus de Redondela, na Plaza da Constitución, tamén a finales do 19, a principios do 20, vese moita xente apiñada, están vendo bailar a danza. Se vos fixades ben, a altura de aquí, estas son os santos que vimos antes, están presidindo e aí está bailando a danza ahora mismo, en ese momento. Bueno, proseguimos. Decíamos, bueno, aí está a danza de espadas formando a súa patrona é a Virxen Agabacha, que chamanlle Agabacha aos mariñeiros.
na procesión vai sempre escoltada pola danza. Dicíamos que en realidade son dúas danzas nunha, dúas danzas independentes. Unha é a das espadas, que é isto que estamos vendo aquí, e outra das penlas, das que vou falar dentro dun cachiño. Levan os mesmos músicos, bailan o mesmo ritmo, pero son dúas danzas independentes. A danza das penlas a financia o gremio das panadeiras, dos panadeiros, e a das espadas a dos mareantes. Ben, a danza, vamos empezar pola danza de espadas. A danza de espadas é unha danza masculina, todos son homes, estaba costeado polo gremio dos mareantes, como decíamos, e de feito hasta casi os anos 50 era bailada por mariñeiros, os que bailaban eran mariñeiros. Decíamos que era masculina, pero aí temos unha foto na que salen mulleres. Hubo unha época en que os mariñeiros, os danzantes negaronse a bailar, e o alcalde recurriu ao coro de danzas da sección femenina e organizaron a danza. Foi entre os anos 69 e 77. Esta debe ser do ano 70 ou 71, máis ou menos, porque o gaiteiro que toca o gorecho morreu no ano 71, o ano 71 ainda tocou, entón seguramente que sea desos anos. Aí está. E esta xa é unha danza máis actual, esta do tempo que me tocou a mí, do ano 94. Os danzantes, vamos a empezar a falar da vestimenta. Os danzantes van vestidos de branco, non creo que porque fora unha danza branca como é outras danzas, sino porque eran mariñeiros, era o traxe dos mariñeiros, era como pasaba tamén nas fotos que poñías do carnaval, que iban os días de bonito, iban de vestidos co traxe da mili de mariñeiros. Entón é pantalón blanco, camisa blanca, pano no pescozo e faixa. Vedes que hai un diante que leva faixa verde, ese o guía ou o xefe ou o maestro que lle chama Castro San Pedro, 16 espadas que van detrás, que van coa faixa encarnada, e despois van 4 detrás de todo, vese un ali que ten a faixa azul, e ese é o rabela. O rabela é o que vai facer todas as figuras. Están todos unidos por espadas. As espadas son espadas de madeira, porque según di Castro San Pedro, antiguamente eran espadas de verdad, pero conta non di a data, conta no cancioneiro, que pasando a ponte de Vilavella na procesión, hubo unha disputa no medio da procesión para ver, claro, aquí falamos que hoxe a patrona é a gabacha, a patrona da danza é a gabacha, pero naquel tempo tamén San Xoán era patrón dos mariñeiros e tamén tiñan liga a ver en que lugar tiña que ir San Xoán. E no medio da disputa, pois San Xoán foi ao río, na ponte de Vilavella, perdeu un brazo, e claro, eran espadas de verdade, e estuvo a cousa moi crítica, seca. E entón, a partir daquela, deixaron de levar espadas de verdade e fixeron as de madeira. Estas son dúas que fun rescatando, vedes que son de distinta feitura. Estas son das vellas, das antigas teñen moitas capas, estas son as novas que fixeron nos anos 80. Cando iban rompendo, eu aproveitaba e pegabas, facían novas, e eu pegabas e teño aquí 2 trofeos da danza de espadas auténticas. Esta quizá moi antiga. Levan unhas cintas aquí nestes buratos, e vedes que na foto van atadas as monecas dos danzantes, menos o guía. Vedes que o guía está agarrando coas mans as puntas das espadas dos 4 primeiros. Eses 4 que están diantes tamén teñen un nome, son os primeiros. E levan todos dous pares de castañolas, menos os primeiros, que os primeiros nunha das figuras teñen que agarrar a espada nas figuras, casi todo o baile teñen que agarrar a espada coa man, entón non poden tocar unha das castañolas, entón só levan un par. Bueno, aquí vemos ao xefe bailando e agarrando efectivamente a espada coas mans, e vedes que os primeiros teñen a man agarrada na espada. Aquí mesmo están en formación. A castañola. Eu desde que toquei na danza no ano 90 que empecé a tocar, sempre usou a castañola andaluza, esta a que topamos habitualmente.
pero hai xente en Redondela que ten aínda castañolas das antigas, son as que normalmente se usan en todas as que traes ti. Aí está, perfecto. Castañolas deste tipo, teñen forma de vieira, teñen o sonido máis, non é tan choco como as outras, máis agudo. Opa. Cambia as outras sonan. Opa. Bueno, xa bichedes. Sona moito máis grave. Este sería o sonido auténtico da danza. Está explicado a danza. Ben, as penlas. A outra danza que baila ao mesmo tempo que a danza de espadas é a danza das penlas, pero digo que é un grupo independiente. De feito, tópanse moitas fotos das penlas cos gaiteiros, como neste caso, bailando fora da procesión. De feito, Castro San Pedro, cando fala da vestimenta das penlas, di que levaban saia blanca pola mañán e encarnada pola tarde. Iso quere dicir que despois das merendas ainda seguramente salían a bailar tamén. E aquí están, de feito, están nunha casa grande, Redondela, e están pedindo unha limón, é dicir, unha propina, seguramente bailaban nas casas grandes para que lles deran uns cartos. Esta foto do ano 1921. Ben, as penlas son unhas nenas pequenas, din por aí nos libros entre 5 e 7 anos. Entre 5 e 7 anos xa son grandechas, e de feito se ven grandechas, vedes esta do ano 21, que son unhas rapazas moi grandes. Igual teñen 10 anos xa casi. Actualmente son nenas de entre 3 e 4 anos, e cando chegan aos 6 anos xa pasan a jubilación e van outras. É unha danza que dura entre 12 e 15 minutos, a un ritmo moi frenético. Por eso decía que se cansan esos, a danza dura máis, e a moita velocidade. Vai a moita velocidade precisamente porque as señoras que levan as penlas, que se chaman burras, é dicir, as mulleres que cargan as penlas chamanse burras, e non é despectivo, é dicir, é o nome delas. Sempre piden que vaya a danza alegre, bastante alegre, porque cánsase menos, dúralles menos, e sobre todo para dar as voltas e todo pola inercia. A inercia levalles moito mellor o baile. Cando lle tocas a medio tempo, que pasa a veces que o gaiteiro se despiste ou os danzantes son novatos e tiran para atrás pola danza, as burras báldanse, acaban, ademais, eso, se en vez de durar 15 minutos a danza dura 20, pois é mortal, é terrible. Bueno, son nenas que din que significa a pureza. Bueno, hai moitas teorías sobre o que significan as penlas. Van vestidas de branco, normalmente, polo menos no tempo que me tocou ver a min, que son as mesmas penlas que estamos vendo aquí, con pequenas variantes nos peinaos pola moda da época e algunha diferencia na cobertura na cabeza, pero van vestidas de branco, levan unhas ás de ansiño na espalda, levan as saias cortas con moitas puntillas, levan unha especie de un refaixo, un sustillo, con dúas cinchas, que é o que agarran as burras ao levantar as mans, para que elas non caian hacia atrás, e elas bailan tiradas hacia atrás. É dicir, elas aguantan o equilibrio a forza das penlas, ou das burras. As burras teñen que ter unha forza nos brazos e estar en unha tensión impresionante todo o tempo. Opa, aí vense as ás que teñen na espalda, ou creo que se ven. Esta é unha foto dos anos 20, e aquí vemos unhas modernas, vedes que cambia o peinado un pouco, pero bueno, siguen de blanco, non levan as pernas ao descubierto, porque hai anos, nos anos 60 levaban media calada, aquí se lleve a deste lado se ve que te levan unha especie de uns pololos hasta o xeonllo, pero bueno, na foto anterior vimos que iban cubertas hasta os nocelos. Vemos as ás blancas, e aquí xa vemos as burras con traxes de liño. A usanza, estes traxes recuperaron nos anos 90, ao final dos anos 90, porque vimos, bueno, na foto anterior non se ve, aquí non se ve, se ven blancas. Aquí as señoras van con un mantelo por encima dunha saia, un mantelo blanco por encima dunha saia, levan cruzado aquí un pano, non sei exactamente o que, e a outra non se ve, pero bueno, que vai diferente unha da outra.
non levaban así unha cousa diferenciada, pero no tempo que empecé a tocar eu e desde os anos 50 que temos fotos, documentos, iban cunha bata blanca as mulleres. Aquí xa se ven con bata blanca e o pelo, bueno, non sei, en esta non sei, porque é dos anos 20, non sei, non se pode decir. Bueno, aquí recuperaron polas descripcións de Castro San Pedro, levan unha saya, levan a camisa que di Castro San Pedro que é fruncida, bueno, teño por aquí o texto. De todas formas, no cancioneiro de Castro San Pedro está moi ben, é a danza que está mellor recollida porque Castro San Pedro era de Redondela, e seguro que mirou moitos anos. E di que eran llevadas en la procesión y bailaban sobre los hombres de unas mujeronas llamadas burras que las sujetaban por medio de unos orillos fuertes atados a la cintura de las penlas. Las burras vestían mantelo y camisa rizada, era o que decía. Entonces elas por eso fixeron un mantelo e camisa rizadas, e bueno, como entenderon elas que era camisa rizada. Bueno, estas son as penlas, coas primeiras penlas que toquei eu, son as que salían nos anos 90 e como salían nos 80, desde os 50 máis ou menos, que é unha bata blanca, unha toalla encima dos ombreiros e as penlas de riba. Sí, van botadas hacia atrás e ademais fan como un reloxo, fan inercia, aí están dando voltas, vedes as burras. Un ano caeume a principios dos 90, caeu unha diante miña, tropezou comigo e caeu, e colleron nas cinchas antes de chegar ao chan, volveron a subir e seguiu bailando. Eu creo que era salud ainda daquela. Opa. Bueno, aquí vemos unha foto do ano 25 das penlas, ves que teñen uns floripondios grandes como tiñan as penlas que vimos do ano 21 encima da cabeza. Vai de blanco. Sí, aquí van de blanco, pero que na outra foto que vimos levaban un mantelo blanco por encima dunha saya oscura. Bueno, e aquí xa nos vamos ao baile. Vamos a ver, o baile da danza de espadas se dixen é moi frenético. Eu non teño vídeo, teño un pequeno, pero que non ten audio, é unha película antigua en blanco e negro, e además me mandaron hoxe. Está posta por encima a música, pero vamos, que non corresponde á música original do vídeo. O ritmo é moi vivo, e os danzantes o que fan é unha serie de figuras. Hai unhas figuras clásicas das que fala Castro San Pedro, as quais non se fan hoxe en día, e hai as figuras, digamos, que chegaron por tradición oral, pois as que se bailan hoxe. A primeira é a reverencia, isto que vemos aquí, estánse agachando, a Virxe, en este caso é a Virxe que está aquí, estaría o Santísimo deste lado. Aquí se ve un pouco do palio, me parece, ves? Aquí está, o palio. Bueno, fan unha reverencia, agáchanse e fan tres reverencias, tres avances. Avanzan, retroceden, avanzan e retroceden. Como os veíamos antes, atados todos polas mans coas espadas, e o guía que vai nos guiando. No cambio levántanse e empezan a facer as figuras. As figuras, a primeira é o paseliso, aquí, que non teño foto dela. Esta é a terceira. O paseliso simplemente é recollerse cada unha das filas, e cando están recollidos os primeiros levantan as espadas e pasan todos por debaixo desas espadas e volven a facer outra vez a fila. Despois hai o pase en cadeneta, é como se fora un ensaio para os pases que van a dar despois nas figuras difíciles. O pase en cadeneta, que despois se vai repetir ao largo de toda a danza. Cando hai o cambio de música levantan as mans todos coas espadas e van empezando pola rabela, empezanse a cruzar en zigzag por debaixo de todos eles, vanse todos dando a volta, recóllense, dan a volta aos primeiros e volven a facer a posición inicial outra vez. Despois temos o Camiño de Santiago, que fan o mismo, fan ese pase en cadeneta, pero en vez de recollerse fan esta figura que vemos aquí. Está o guía, o jefe, esta persona que está aquí, aí está, e hai dúas filas, unha fila e outra fila por este lado, e unha fila e esta fila por este lado. É o Camiño de Santiago. Vemos unha penla que fixo o camiño, meteuse polo camiño hasta a mitad, e outra penla que destra por aquí que se vai meter tamén polo camiño.
A terceira figura, despois de facer esta figura, cambia a música, recóllense todos, fan a cadeneta e entran e volven á posición inicial outra vez. Por eso dura moito, porque sempre volves á posición inicial de cada figura. E temos a seguinte figura, que é o 8. Son dous círculos, este é o jefe, hai un círculo aquí que está rodeando unha penla e este outro círculo aquí que está rodeando a outra penla. As penlas, mentras tanto, por exemplo, en estas dos figuras, hai unhas figuras nas que interactúan e se meten dentro. En outras, pois están facendo reverencias á Virgen, botando pétalos de flores, sobre todo as penliñas dan biquiños que dicimos nós e din adiós. É dicir, fan este símbolo, sempre a ritmo da música. Están facendo eso. E as burras continuamente xirando, agarran unhas borracheras fantásticas. Vamos a ver, despois temos 8 a estrela. Aí está. A estrela, aí vedes un aspa, máis ou menos, están os gaiteiros aquí cerca do jefe, que está aquí. Hai un brazo, outro brazo, outro brazo e outro brazo. Esta é unha penla e esta é outra penla. Esta é a figura máis importante e que se parece un pouco á figura que se faría en tempos de Castro San Pedro, que indica Castro San Pedro. Esa é unha estrela aberta, cando hai cambio os brazos se pliegan e quedan cada unha das filas bailando os bailaríns uns en frente dos outros, e entón en ese momento o guía solta as espadas, os primeiros levantan as espadas xuntas as puntas, pon unhas castañolas que ten na faixa e arranca a bailar, dá unha volta todo o círculo, baila diante do Santísimo, baila diante da gabacha, baila diante das penlas, baila diante dos gaiteiros, dá outra volta a toda a danza, baila diante de cada un dos rabelas e despois volve a ponerse no seu posto, tira as castañolas, agarra as espadas e en canto hai o cambio de música recollen todo, volven a facer un paso en cadeneta e volven á posición inicial. A seguinte figura é unha figura doble. Bueno, este é o xefe está bailando diante do Santísimo no ano 67 e está unha penla ao lado. En ese momento a danza estaría detrás desta sombra facendo a estrela e bailando todo o tempo. Este é o ancla. Bueno, hai unha figura que se chama, non chamámolle amapola ancla, chamanlle flor áncora, chamanlle, os da danza sempre chamaron a amapola ancla. Entón, cando se fai o cambio, faise a figura de un trébol, é dicir, hai unha fila que queda en línea recta e as outras tres filas fan tres círculos e queda en forma de flor. Pero en vez de recollerse no cambio, levantan brazos, fan toda a cadeneta e forman esa figura que é o ancla, é dicir, o círculo central, o círculo que estaría aquí, métese aquí e está bailando cruzado co ramillete digamos, da flor, están os dous aí cruzados, hai dous brazos dunha áncora para aquí, unha fila para aquí doblada e outra fila para aquí doblada. Cando se recollen, volven a recollerse e entonces fan unha figura que debe ser bastante reciente, pero bueno, que nos anos 80 se bailaba e a finales dos 70 tamén se bailaba, e fan a R, pois a R de redonda, unha forma dunha R. E non teño foto da R. Opa. Aquí están armando o ancla, é dicir, xa se meteu unha fila cruzada coa outra e está un brazo e outro brazo. Aquí están os rabelas, estes son os rabelas recollendo unha figura, están xa volvendo de volta despois de facer toda a cadeneta, recollendo unha das figuras. E despois de facer o R, faise a reverencia final, ali chamanlle a vuelta ao ruedo, que Castro San Pedro fala dunha figura similar ao final, cando se fai alrededor do Santísimo. Agáchanse todos como se fora a reverencia e vai ao ritmo da música, dan toda unha volta á plaza na que se baila hasta que chegan á posición inicial e remata a música. Castro San Pedro no seu cancioneiro fala de, bueno, decir que Castro San Pedro é de Redondela. Gracias a Castro San Pedro temos catalogada, tiña informantes que lle falaron da danza anteriores ao ano 1845.
El naceu no ano 1845, pero no seu cancioneiro, que está recollido entre o terceiro tercio do século XVIII e o ano 1909, bueno, despois colleu máis cosas, pero que está publicado, o que foi a Academia de San Fernando, foi no ano 9 ou 10, no ano 9 creo, no ano 9. Entón é anterior, pero que el sistemáticamente recollía, e sobre todo cosas de Redondela, desde moi temprana edad, desde moi novo. Castro San Pedro, cando publicou o cancioneiro, xa levaba 60 anos indo a ver a danza de espadas de Redondela. E de feito, despois xa falaremos da música, pero recopilou 6 versións, as que vai no cancioneiro, 6 versións da danza, despois ten 5 fichas con 5 músicas que non están editadas. Que quere dicir isto? Que o que importa na danza de espadas, mas todas son variantes e algunha non ten nada que ver coa outra. O que importa é o ritmo e os avisos. E unha cousa que se perdeu, que é a contradanza. Esa vuelta ao ruedo levaba unha música diferente antigamente. Hoxe faise coa mesma música. Ti falabas que vos perdeche desa... Houve moitos anos nos que non se bailou e os informantes, pois, había xente que non se acordaba que tal. Nos temos a ventaxa de que unha persoa que tiña moi boa orella seica anotou esas, a cada gaiteiro anotaba o que tocaba, e ti dicías, non sei se fiarme da música auténtica, é que non hai música auténtica. O gaiteiro que toca hoxe, ainda foi un outro día ensayo e dixe, non, eu fago así, o repenique da volta eu fago distinto, a xente que lle recolle a el vai ser distinta a volta do repenique. Que pasa? Que, bueno, despois falamos da música. Vamos a ver. Castro San Pedro, cando describe a danza, o que leemos, temos que lelo con moita cautela, o que leemos no cancioneiro. El era un etnógrafo que recollía e quería salvar o antigo. El as cousas que eran modernas non as... Dicía o Pablo Carpintero cando fixo o traballo sobre a requinta. Castro San Pedro non falou da requinta, que había requintas desde o ano 5. Hai grupos de requintas que se sabe que existiron. E Castro San Pedro, que era de Pontevedra, que ten moitas pezas recollidas da ulla, non fala nunca da requinta. Por qué? Porque era unha novedad. Para ele eso non era folclore, era unha cosa moderna. Pois ele é o mismo, el fai unha apreciación e falando da danza de espadas, que lo recomendo a todos que leades, son 3 folios na máis, no cancioneiro, dicindo o que estou dicindo eu máis, basicamente. É lo que di, así se hacía 60 años atrás. Eu non sei se iso o recolleu no ano que publicou o cancioneiro ou o recolleu no ano 1875, pero así se hacía 60 años atrás. E de feito fala dunhas vestimentas das penlas que no tempo de Castro San Pedro, no tempo do cancioneiro, xa non se usaban. Gorro con espellos en forma de rombo, saias encarnadas, é dicir, unha serie de cousas que non temos testimonios delas. Gráficas. Temos testimonios de Castro San Pedro. Vamos a ver, xa estou... O problema é que me disperso moito de moitas cousas. Bueno, esta é moi interesante. Esta é unha foto na Plaza de Touros de Pontevedra no ano 4. Vemos, non dixen antes que a danza de espadas son 25 persoas. Aquí vemos que hai unhas poucas máis. A danza de espadas redondela son 25 persoas, é dicir, 24 bailarins e o guía. No ano 4, Isidoro Queimaliños, un prohome de Redondela, a instancias de Castro San Pedro, outro prohome de Redondela, e de outra camarilla, pois organizaron un concurso en Pontevedra. En realidad organizaba a Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, pero, bueno, debía estar un pouco encauzado todo, para un concurso de danzas de espadas. Ganou a de Redondela, porque iban bastante enchufados, e quedou de segunda de Marín. A prensa faise eco deso, gracias a eso sabemos quen tocou ese ano cada un no nome dos bailaríns, o que fixeron, como viñeron a Pontevedra todos no tren, os despediron en Redondela como se foran héroes, chegaron e por falta de organización, vos queixades do tempo e a organización, chegaron a Pontevedra e tiveron que dormir aquí porque estaba sin organización e bailaron o día seguinte. Non sei se é que faltaba outra danza ou se é o que foi. Vedes que teñen gorra,
teñen gorra porque lles regalaron unhas gorras. Outro home importante aquí en Redondela que visitaron, fixo unhas donacións e regaloulle as gorras. E ganaron o premio, despois volveron a Redondela e o recibiron como se foran os ganadores da Guerra de Cuba. Vamos a ver. Opa. Esta é a figura clásica que pon Castro San Pedro dibuixada no cancioneiro, os gaiteiros no medio e os danzantes, en vez de estar en paralelo como se fai actualmente, fan unha especie dunha V, que é a mesma figura que vedes aquí, vedes? Exactamente igual. Esta figura non se fai a día de hoxe. E di Castro San Pedro que despois desta figura, o xefe que está aquí ponse de espaldas ao Santísimo mirando para os danzantes e os primeiros coas espadas fanlle marcas na cara, nos ollos, no peito, como se fora o martirio dun santo, ou a morte de Jesucristo. Esa é unha figura que non se fai. Están agora tentando de ver se a recuperan, pero bueno, a ver que pasa con eso. Opa, estes son partituras. Creo que me quedan algunhas. Vamos ver o tempo, non? No, vale. Xa, vamos, rápido. Bueno, a música. Castro San Pedro, como dixen antes, recolleu 6 versións diferentes da danza de espadas, anotando tamén o toque da caixa e o toque das castañolas, que están aquí. Bueno, isto non hai moito máis, son ritmos, é dicir, o ritmo é o mismo, pero as construcións das frases son totalmente distintas unhas de outras. Aí está. Ademais, desas versións, publicou no ano 1879, 1897, perdón, na revista Galicia Moderna, esta partitura. Non está firmada por Castro San Pedro, pero sabemos que é de Castro San Pedro, porque é do arquivo da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, que era el. E bueno, é unha das que sale no cancioneiro. É o que di el, que intentamos la refundición entre todas esas, intentamos la refundición, e que sería esta propia. Esta mesma é a que debía de haber na Sociedade de Mareantes de Redondela, que regalou o General Prim aos mareantes, enmarcada e firmada polo General Prim e pon copiada del archivo de la Sociedade Arqueológica de Pontevedra. Sería esta. Bueno, en esa mesma revista sale a foto máis antigua que temos da danza de espadas. Non sei se se aprecia, porque debe ser un medio daguerrotipo desos. É do ano 1897. Están os danzantes cos brazos levantados, está a gabacha ali. Aquelo redondo é o intullo que é a caixa que hai no medio. Isto daqui. Isto daqui intuyo que é a caixa. E esta é a danza escoltando a gabacha, tamén no ano 1897. Este é un artigo humorístico sobre unha visita a Redondela para ir a ver as penlas. É o que está escrito aí. E esas son as penlas tamén no ano 1897. A verdad que é un testimonio antico. Estás intentando ler. Eso si queres paso cho que o teño. Bueno, ademais deso, Perfecto Feijóo ten recollidas 2 danzas de Redondela, non son exactas, xa pon aí, todos os temas son conocidos, pero a pieza tal como tal non está en Castro San Pedro, é dicir, debeu recoller el, e ainda que fora o mesmo gaiteiro sería unha versión similar con algunhas notas variantes. A 113 e a 116, bueno, esta saliu girada, pero bueno, é a outra. Tornari Baligay no seu cancioneiro tamén teñen 2, pero están recollidas por Castro San Pedro. Nunha din que a que regalou o general Rubín, regalou a Sociedade de Mareantes de Redondela, o sea que é a mesma que salía publicada antes, e a outra di que da Sociedade Arqueológica de Pontevedra, así que o mesmo. Son esas 2. Sí. Sí, acabamos. Pablo, ven a tocar. Iba a falar dos gaiteiros, pero vexo que non teño tempo. Os gaiteiros, vos paso unhas fotos que son interesantes. Este é do ano 10, eu creo que é anterior, pero din que é do ano 10. Se ven claramente os gaiteiros. Sí, aí está. Esta é a máis bonita que hai, que xa vimos antes.
que se ve claramente a calidade é moi boa, porque esta foto é da miña familia. Gaita? Está moi boa calidad. Tonalidade? Non o sei, debe ser redonda. Castro San Pedro dice la gaita redonda e sin barquín de redondela e hasta tui. Redonda? Sí, e de tui para baixo, redonda e con barquín. Fíjate os dedos. Fagolle caso a Castro. Fagolle caso a Castro. Pois só topei moitas tumbales, Sí. En ese tramo. Sí, pero é o que di Castro. Bueno, outra tamén, esta é do ano 25. Esta é moi bonita, pasa que a calidade é mala. Tamén son as penlas. O caixista podría ser o mismo, non sei, o gaiteiro parece máis gordo, tocando no pueblo. E, bueno, iba a falar dos gaiteiros, estes son os martas clásicos, no ano 50, Gorecho e Marta, etc. É unha pena non poder velas. Bueno, e ese son eu o primeiro ano que toquei. Que eu a corto eu. Pero teño que tocar. Non, ten que tocar. Sí. Bueno, iba a tocarvos a danza de espadas. Opa. Que desarmo. Opa. Vos poño o vídeo. É un vídeo cativo, onde sale negras nos anos 40, non mesas as penas bailando. E vos toco. Solo decir, a danza ten dúas partes e un aviso central. A primeira parte, ali. Bueno, este meu irmán Pablo, que tocou a danza moitos anos comigo. Este é meu sobrinho. A primeira parte está medida, son 8 compases e digamos é o punto. Pois hai 3 avisos, que é o máis importante, é o que vai avisar os danzantes para que levanten os brazos e fagan as figuras ao tempo. Despois hai unha parte ad libitum, que non ten medida, é dicir, hasta que non acaben de facer a figura non se para. Porque aí hai que aguantar, porque son moita xente, é un lío, vas entrecruzado como un tropece, a veces que hasta tardas un minuto en acabar a parte. Para terminar, bueno, tiña aí fotos xa fora de programa. Eu quería falar dos gaiteiros que tocaron a danza. Estou intentando recopilar, ainda non está acabado o traballo e hai moitas lagunas no medio, pero hai un porcentaje dun 70 ou 80% de apellido Figueroa nos gaiteiros.
Temos desde o ano 4 que teño o primeiro catalogado, temos a Francisco Figueiroa na caixa tocando ou na gaita tocando con Antonio Figueiroa na caixa. No ano 9 Francisco Figueiroa o mismo tamén na gaita, pero ata o ano 16 di que estaba Andrés Parada, que é o famoso Parada el Viejo do que falaba Castro San Pedro, Joaquín Figueiroa, outro Figueiroa distinto, que é Xaquín de Vilardín Festa, do que falaba Castro San Pedro tamén, e Manuel Figueiroa, que é outro Manuel Figueiroa que é distinto co Francisco Figueiroa e co Antonio Figueiroa do que falamos ao principio. E no ano 17, Sobrino Figueiroa, que é un rapaz xoven do Muro, pero que debeu de tocar pouco tempo, porque despois xa volvemos outra vez a que topamos a Joaquín de Cabeiro. Cabeiro é ao lado de Vilardín Festa. Eu entendo que Joaquín de Cabeiro, inda que as fontes dixeran Joaquín de Cabeiro, o gaiteiro máis famoso que valía é Joaquín de Vilardín Festa. Son lugares que están ao lado un do outro. Despois, nos anos 40 e 50, os gaiteiros eran os martas clásicos que chamamos. Sería Agustín da Costa de la Iglesia, que era primo de Avelino Figueroa. Temos outra vez, os martas eran, por unha rama, eran Figueroas. Agustín da Costa de la Iglesia, que foi ao que recolleu don Ricardo Portela a famosa muiñeira da Costa. Non é que sea da Costa, é que é o apellido do gaiteiro da Costa de Reboreda. Despois, no ano 68, xa temos a Gorecho, que era aquel que enseñábamos na danza mixta, que estaba tocando co seu fillo. Despois Gorecho tocou tamén con Avelino Figueroa, con Avelino Marta, que foi o que me enseñou a miña danza, o señor Avelino, para descanse. Entre os anos 72 e 89, que morreu Gorecho, Ismael Gorecho, pois xa empezou a tocar Francisco López Blanco, Paco Flauta, que chamamos nós, e Manuel Figueroa, fillo de Avelino Figueroa, que tocaba caixa, chamámoslle Manolo Gaiteiro. Despois, no ano 90, empecé eu precisamente con Manolo Gaiteiro, con Manuel Figueroa, recollendo a peza de Avelino. Xa despois xa tocou meu irmán Pablo comigo a caixa, meu irmán Andrés tocou un ano, e no ano 2002 empezou a tocar Manolo Puga, e a caixa empezou a tocar a Xoel, que é o mismo que toca agora. Despois tocou no ano entre o 2009 e o 2010 tocou Iván Varela, Vento, e actualmente toca Ángel Balado, chamamos 40, desde o ano 10 leva tocando, tamén acompañado de Xoel. Tamén hai que dicilo, Xoel leva tocando desde o ano a caixa desde o ano 2002, o sea que leva 12 anos, os anos que botei eu bailando danza, pero que o que máis tempo levou foi o señor Manuel Mosquera, que no ano 17 decía Manuel Mosquera que acompañou a los anteriores nos últimos 60 años. Bueno, se decían as crónicas da época, non sei. Bueno, aparecen moitas curiosidades, hai lagunas. Solo decir que a versión da danza que tocamos hoxe, que difiere ten partes, como di outro, os temas son, como decía no de Perfecto Figueroa, os temas son conocidos, hai partes que se intuye que veñen de aí. A versión, por que meu pai, por que meus avós se acordan do pitipamba, que como chamamos esta peza, pitipamba, pitipitamba, por que é o pitipamba e en cambio San Pedro non sabía nada, eso non é o pitipamba, porque somos todos do mesmo informante, do señor Avelino Marta. Avelino Figueroa leva tocando desde os anos 40. Seu pai era gaiteiro, seguramente que nese lapsus que temos seguramente tocou o seu pai, entón xa é familiar, non é como de outra maneira que en 3 anos, pois 3 gaiteiros distintos, pois 3 músicas distintas. Sin máis, moitas gracias.